compañía formada por músicos e bailaríns, coa cual é unha compañía de danza e música e que o seu selo máis característico é este, que sempre facemos espectáculos con música en directo, música feita sempre composta para os espectáculos da compañía e onde músicos e bailaríns compartimos escena en todas as nosas representacións. Estamos facendo un traballo que é bastante laborioso, que é recoller da xente do tradicional, de todas esas recolleitas que fan a xente por aí polo campo, e polas vilas e aldeas, e nos a transformamos en algo pois nos tempos no que vivimos. O espectáculo chamase tradición, entonces é unha palabra inventada, un xogo de palabras entre tradición e adicción, quere falar da nosa, do noso gusto pola tradición e por volver permanentemente a elas. É un discurso permanente da compañía hasta hoxe, pero neste caso creo que está que é máis explícito que noutros casos, porque as melodías todas sobre as que traballamos son do repertorio popular, son pezas menos coñecidas, quizá polo público mayoritario, e a forma de definir este novo concepto tanto na música como na danza é unha volta ao que é o repertorio e as ideas rítmicas e melódicas máis tradicionales, máis que entroncan coa nosa idiosincrasia, e por outro lado, pois o que intentamos facer sempre, que é poñelas en actualización, facer unha revisión hoxe en día. Un pouco pensamos que a música había evolucionado moitísimo e dixemos que por que non con a danza, por que non coa danza poñer a danza galega un pouco no sitio onde ten que estar. Entón empezamos a facer un traballo de fusionar a danza contemporánea e tradicional dun mesmo xeito. Entón saiu un estilo moi curioso e diferente. Entón o que buscamos tamén é unha danza que xurda da propia raíz galega. Comenzamos con moita ilusión e con pouca conciencia. Comenzamos con moitas ganas de subir ao escenario e amosar o que nos levábamos dentro, e unha vez que contagiamos este virus a todos os compañeros da compañía, subimos ao escenario e un pouco foi unha sorpresa. A verdad que alento foi o noso primeiro berro en riba do escenario e foi unha sorpresa enorme para nós, e creo que para o público tamén, pola resposta que tivo este espectáculo. E hasta hoxe o material primixenio sobre o que traballábamos pois estaba na nosa cabeza e podía ter certas reminiscencias a música popular, neste caso é explícito, todas as melodías están recollidas, en algún caso por algún dos músicos, como pode ser Xavier Díaz, en outros casos están perdidos en arquivos moi antigos, e fixemos o traballo de rescatalas e presentarles ao público, esperamos que sexa do seu agrado. Adicción é un espectáculo que fala da nosa adicción pola tradición, por toda a nosa música e a nosa cultura, de danza, de música, e é unha viaxe que nós, dende a compañía, estamos facendo por todas esas músicas e todas esas danzas, e despois nós, unha vez feita esa viaxe, tratamos de transmitir a nosa visión da tradición.
fixemos moito traballo de... Bueno, fixemos talleres de danza tradicional para chegar a onde estamos hoxe, co espectáculo rematado. Talleres de danza tradicional que, bueno, nos impartiu Xavier Díaz, un dos componentes da compañía, non? E que foron, bueno, experiencias fantásticas, porque realmente foron momentos inesquecibles de aprendizaxe, de divertirnos moitísimo e, sobre todo, de meternos na piel dun bailador tradicional, non? Que era o que a nos facía falta para enfrentarnos a este espectáculo, non? E foi un pouco ir hacia a raíz máis, bueno, hacia o máis puro da danza tradicional para dende aí nos poder crear o que é o espectáculo final, non? Eu penso que a Nova Galega, bueno, podemos estar contentos porque somos profeta, non? Na nosa terra, que eso é complicado e a Nova Galega de un xeito, pois, o foi, non? Inda que o primeiro traballo se presentou en Madrid, despois tuvo unha acollida moi grande aquí en Galicia. E fora daqui igual, non temos un estilo solamente entendible para os que coñecen a música nosa, sino creo que facemos espectáculos para público daqui e de fora, non? A danza aquí en Galicia está evolucionando moitísimo, penso que tamén ahora co cambio este que hubo, pois de repente todas as compañías pois poden ter unhas axudas, podemos sair en cantidade de artistas e xente que está presentando traballos novos e que están traballando dentro do propio contemporáneo. Era o que definía antes, non? Que a compañía Nova Galega Danza se distingue un pouco porque recolle da cousa tradicional pero fusiona coa contemporánea, non? Que nos viron hasta hoxe en todos estes anos, pois van a haber certos cambios, poucos, pasiño a pasiño, pero digamos que realmente este espectáculo a nivel tímbrico e un pouco conceptualmente é herdeiro do segundo, de Engado. A Nova Galega caracterízase por un traballo de a xente que está dentro, non? A xente que está ahora mismo, tanto músicos como bailarines, como falaba antes dos técnicos, toda a xente que está ao redor, ten un potencial moi grande artísticamente, non? E claro, eso que fai grande a propia compañía, non? Xuntar a xente que se emocionou con un proxecto que era chamado Alento, que se sigue emocionando con Engado e que chega a tradición e siguen emocionados e creendo no proxecto. E por eso fai algo grande da propia compañía. En calquera caso, bueno, que sepa a xente que estamos moi ilusionados con este novo proxecto, que creemos que vai a chamar a atención polo feito de recurrir a estas melodías que están no imaginario colectivo, pero que neste caso pues, van a subir a escea e facer revivir a tradición, non como se coñeceu hasta hoxe, porque a vida e os días que vivimos pues, están moi cambiados, hai outras perspectivas. Esta é a nosa perspectiva musical, pero desde logo queremos que sexa a música máis cercana que poida sentir pues, a xente que vivimos neste país. É un espectáculo que é unha coproducción co Centro Coreográfico Galego, non? E que bueno, que para nós é unha honra, non? Compartir co Centro Coreográfico esta produción, pero que si teño que decir é que realmente sempre o decimos en todos os espectáculos e en este non é menos, non? O valor máis importante que ten a Nova Galega de Danza son os seus compañeros. Parece un tópico, parece que hai que dicir, pero realmente non hai máis que vir un ensaio ou vir a calqueira momento da compañía que está traballando para ver que o que realmente o motor da compañía realmente son todos os compañentes, que hai unha entrega total e absoluta e un cariño e un traballo, o sea, un cariño moi grande este traballo que estamos facendo, non?